O Sergas non reabrirá os centros médicos de Vilaxoán e Paradela por non adaptarse ás medidas sanitarias. Unha situación que non é nova en ambas instalacións e pola que os veciños xa están fartos. Dende Vilaxoán comenzaron a mobilizarse para exixirlle a Consellería de Sanidade que volva a súa doutora. Nós temos que ter ese servicio aquí. Ese é un servicio que tuvemos toda a vida. Non estamos pedindo unha cousa que tuvémoslo sempre. E por que non o quitan agora? Por que se quita agora? Cando verdadeiramente as enfermedades que están correndo aquí, estamos lupino, eles saben de sobra que Vilaxoán é un pueblo que quedou moi vello, en xente, a maioría son xente moi maior, dependiente, eso ten que ser sensibles con este tema. A veciñanza de Vilaxoán para poder ser atendida ten que desplazarse a Vilagarcía. Dende a asociación denuncian que se está abandonando a máis de 500 persoas dependentes. Máis de 500 persoas, porque date conta que isto leva Aralde, debe ser Renza, o Sobradelo, Vilaxoán, Faxilde, o Piñeiro, toda esa xentiña, esa xente se non teñen un médico aquí, están obrigados a coller un taxi e ir a Villajarcía ao ambulatorio. Dende a asociación matizan que a atención primaria é unha necesidade para Vilaxoán. Piden á Consellería que reabra o seu centro médico. A instalacións, falamos co patrón maior, levounos ali, cede a instancia que queiran, os metros que queiran para que estea a xente máis separada. Nos pedimos que sea 3 días á semana, por lo menos, para que manden un médico para consultar a xente que está pendiente. Pero as noticias sempre as mismas. A ver, pero non damos terminado con este tema. Os partidos políticos de Vilagarcía mostraron o seu apoio a Vilaxoán. O PSOE levará ao Parlamento galego unha proposta para que se reabran os centros médicos. Pola súa banda, o PP da Vila intentará reunirse coa Consellería de Sanidade. Nós, que a Consellería, sí, pidemos ao Partido Popular, pidemos que a delegada da zona unha reunión. Os meus compañeros estiveron allí na sede do partido ayer, a ver, esperamos que non la dean, que eso estamos, pero ainda fresco, non? Ainda foi ayer. Esperemos que sí. Dende a asociación agardan que se cumpra a súa solicitude e que cando remate a crise sanitaria a súa situación volva á normalidade, co centro médico aberto todos os días. De non ser así, aseguran que aumentarán as movilizacións. Na mesma situación atópase o centro médico de Paradela. Dende o BNG de Meixa convocaron para mañá unha concentración diante das instalacións ás 18 horas.